Éxito rotundo da cuarta carreira popular de Chantada. Unha tarde de sol acompañou aos máis de 500 corredores que tomaron a saída en todas as categorías. O núcleo da carreira foi na emblemática Praza do Cantón Chantadina, onde estaba situada a saída. Alí se congregaron corredores e espectadores. Os primeiros en saír foron os máis cativos, que percorreron unha distancia de 500 metros. As rúas estaban ateigadas de xente animando os participantes. Despois tomaron a saída as categorías intermedias que percorreron unha distancia d'1,5 km. Para rematar foi a quenda da carreira absoluta, que constaba de 8 km e percorreu boa parte da vila do Asma. ¡Venga, Javier, vamos! ¡Vamos, Javier! ¡Vamos, Catire! ¡Venga, Prince! A ver, José Pastor! Para estes homes aquí chega Pastor. Acá el volador
Cádiz, Floristería Marina, Distribuciones. Agradecer a la colaboración de todos los ayudantes y colaboradores. Sigue llegando más para que viene. Para otro hombre. Otro hombre. ¡Venga Marta, vamos! ¡Venga Marta! Rematada a carreira, deuse paso á entrega de premios. O gañador absoluto da proba foi o lalinense Ricardo Vázquez, da Escola Atletismo Deza, que empregou 27 minutos e un segundo en percorrer os 8 kilómetros dun circuito que lle gustou moito. Pois é un circuito moi entretido, pois cun entorno urbano e un entorno natural tamén moi bonito, con duro tamén, porque hai, bueno, costas, subidas, baixadas, está moi ben, circuito bonito, para repetir. O tempo o que esperaba ir correndo, máis ou menos nós solemos controlar os ritmos por kilómetro e máis ou menos a 3 minutos 20 era o que quería facer e por aí sairía, máis ou menos por aí sairía. Un pouco máis rápido ao principio porque o compañeiro que dou segundos aí moi rápido e entonces os primeiros kilómetros foron máis rápidos, pero despois dentro do normal, do esperado. Bueno, eres profesional, dedicaste isto? No, que va, profesional para nada, eu son un aficionado que fai 4 ou 5 anos que corro e que disfruto delo, me gusta competir, me gusta adestrar e intento compaxinalo ca vida familiar e ca vida laboral. Acudes a moitas carreiras o ano? Pois acudiría máis, pero ahora non, ahora unha vez ao mes, como moito, unha vez cada mes e medio, antes iba máis, ahora menos, sí. Bueno, pois nada, enhoraboa. Moitas gracias, hombre. En canto ás mulleres, a primeira en cruzar a meta foi tamén para unha lalinense da Escola de Atletismo Deza. A gañadora foi Verónica Mon, que empregou 33 minutos e 54 segundos. O circuito en realidade pareceume bastante duro, tamén a temperatura, que non estamos acostumbrados a esta temperatura tan elevada, notámoslo un montón. Pero bueno, a verdad que o recorrido gustoume, pareceume moi bonita. Bueno, como distribuíches o tempo no percorrido? Empezaches máis lento, foches máis rápido? A verdade é que saín bastante rápido e despois paguei no final, que bueno, a verdade é que se me fixo dura. Ao saír tan rápida, despois ao final págalas, pero bueno, aínda así gustoume moito. Bueno, gracias. A vos. O primeiro atleta local na xeral foi o chantadino Bruno Pardo, do Centro Deportivo Ximnasio Arena, que entrou en meta cun tempo de 31 minutos 53 segundos. E a pesar de ser local, non adestrou ningún día no circuito. Non o conocía, nin había ido tampouco mirar o circuito antes. Fora a miña muller, que foi a que me apuntou, e fun así un pouco a velas vir. Pero fixochese duro? Bueno, sí, ao final un pouquiño, porque empecé igual algo máis fuerte do que daba, e despois tuve que ir dosificando un pouquiño. Bueno, ademais o tempo, ao facer calor tamén axudou. Este cambio de temperatura tamén eu creo que a xente lle debeu de chegar un pouquiño tamén. Dese tempo de fai unha semana agora, ese cambio notouse tamén. Sufrimos un pouco. Bueno, que che pareceu a proba en conxunto? A organización? Moi ben, moita xente, boa temperatura e moi ben organizado. Bueno, pois enhoraboa. Vale, moitas gracias. O segundo local foi José Ferreiro Ramírez e o terceiro Francisco José de la Torre. En canto ao resto dos locais, a primeira muller foi a chantadina Ana Permuí. En segundo posto, Sonia López Santeiro e no terceiro, Teresa Failde Delgado. En canto aos máis veteranos locais, o primeiro en chegar foi Alfredo Corral Bóveda. E en mulleres, Clara Paz Vázquez. Unha proba que resultou ser todo un éxito e que dende a organización esperan volver o vindeiro ano con outra edición. En canto a inscripción, desde logo que é moi boa, porque, bueno, falábamos entre nós de a ver se chegábamos a 100, entre 100 e 200. Houve 500 e pico porque, bueno, supoño que por ser o primeiro ano moita xente tampouco se enterou de cando se había que escribir e todo isto, porque siguen chegando peticións se houbéramos pagado 600 tranquilamente. Moi contentos tamén porque o pobo respondeu, o que non participaba pero estaba na calle animando, había moitísimo ambiente. E, bueno, pois con moito ánimo para volver a intentar o ano que ven, para volver a facer outra proba. O calor ou do que chova ou que neve xa non se pode programar ni moito menos. E o percorrido, un dos motivos é porque non se debe ser do Concello, senón as licencias que te teñen que dar son moi complicadas. E, bueno, Chantada ten a orografía que a ten e tal, pero, bueno, moita xente opinaba que era moi bonito en canto paisaxe, en canto zona bella e todo isto.
Nada, hai que correr e que esforzarse, é o que hai. Dende a Concellería de Deportes tamén valoran de forma positiva a carreira e con gañas de repetir. Sí, a verdade é que foi un día bastante estresante, estamos moi cansados porque eu creo que é un pouco polo nerviosismo que tiñamos todos dende as 8 da mañá que estivemos organizando toda a proba, pero ao final, pois, eu creo que é un día de satisfacción e de éxito deportivo, como ti ben dis, en donde vimos, pois eso, a 500, casi 50 corredores aquí, porque estaba a inscripción pechada en 525, pero hoxe pola mañá Championship deixou inscribir a atletas maiores. Nenos non podíamos admitir a máis porque non tiñamos agasallos para darlle a máis rapaces, pero sí se inscribiron máis atletas maiores e, como digo, casi 550 persoas máis os acompañantes, e isto foi un éxito deportivo e eu creo que nos quedan gañas para volver a organizar en vindeiras ocasións. Pois agardemos que para o vindeiro ano se celebre a 5ª Carreira Popular de Chantada e se converta nun referente das carreiras da nosa comunidade. Un forte aplauso para estes tres homes.